Para seguir cumplindo obxectivos, en esta ocasión vamos a colaborar con unha entidade local da miña parroquia, concretamente co Colexio de Placeres, que é no que eu estudiei, e teño un vínculo sentimental ou empático maior. Vamos a facer unha actividade diferente a típica de ir a plantar un árbol cun neno, vai a ser algo diferente. Vamos a empregar a auga como canal dende ir ao colexio hasta o monte e logo ali faremos unha actividade que iremos comentando ao longo do vídeo. Así que, nada, aí vamos, a piques de chegar. Agora mesmo atopámonos no Colexio de Placeres, estamos con Ana Pascual, que é a coordinadora de Ciencias. Entón, bueno, imos a coñecela un pouquiño a ela porque contactou con nos e coñecer a actividade que vamos a desenvolver. Entón, bueno, Ana, se nos podes falar un pouco de ti máis alá de ser profesora ou, bueno, ou a que te dedicas? Pois agora mesmo son profe aquí no colexio, son, como ti dicías, a coordinadora do Departamento de Ciencias, pero estou moi vinculada co tema do medio ambiente. Pertenezco tamén a Ecoloxistas en Acción e anteriormente traballaba na investigación en temas relacionados co medio ambiente. Solo por saber por que contactaches con nós ou a raíz de que busques esta colaboración? Pois porque eu quero traer á escola aos rapaces ese cambio de mentalidade para que respeten un pouco máis o medio ambiente. Bueno, bruxuleando nas redes sociais, pois coñecimos a vos e creo que facedes unha labor pois encomiable que é digna de que se dé a coñecer e pois queremos colaborar con vosco. Nos queremos ir recollendo mostras en distintos puntos, como ti ben dís, dende a desembocadura do punto onde nace, e ir analizando a auga para que se vexa que a composición química da auga vai cambiando a medida que nos vamos acercando ás poboacións. Arriba presupoñemos que vai a ser auga máis limpa e a medida que nos vamos acercando aos núcleos urbanos a contaminación vai aumentando. Estupendo. E non só vai aumentar o mellor esta contaminación, senón que vamos a ver tamén como se vai a ir alterando o curso da auga. Nos entornos urbanos vai a estar canalizada, de feito vai estar soterrada, cando vayamos por entornos agrícolas vamos a empezar a ver que vai canalizada, pero vai aberta, e no entorno xa forestal é un nacemento e un transcurso natural. E, bueno, e logo aproveitar unha vez que estemos no monte tamén para coñecer diferentes variedades de especies forestais que hai, pero aí vamos a facer unha actividade, non? Tamén a común é a de plantar unha árbore. Nós vamos a facer como cos animais, non? En vez de plantar unha nova árbore, vamos a apostar por un apadriñamento, non? Cal é a finalidade tamén? Pois porque nos queremos que o alumnado que entre na escola pois se apadrine un árbol. Vamos a empezar este ano, como ti ben dis, por terceiro. A nosa idea é que eles, ao longo da súa etapa na nosa escola, vexan como as súas árbores van crecendo, van cambiando e como nos axudan ao noso entorno. Queremos traballar cos maiores no tema do cálculo da pegada de carbono, o que eles contaminan e o que a súa árbore limpa. Eu creo que hai un obxectivo principal, que é que a sociedade ten que cambiar a mentalidade que temos hasta agora. O sea, todos vemos o cambio climático no que nos estamos inmersos, o calentamento global. Se seguimos así, pois, ao final todos sabemos máis ou menos cal vai ser, non? Entón, se queremos que isto non suceda, necesitamos que a sociedade cambie de mentalidade. E que mellor forma de facelo que coa xente que hoxe en día van a ser os adultos de mañá. O cal mentalizar da importancia do noso entorno, eu creo que é a base para que o día de mañá as cousas melloren un pouco. E sen quitarlle a responsabilidade aos seus pais, porque ao final estamos traballando iso cos que van a ser os adultos do mañá, pero os adultos de hoxe non podemos quitarlle a responsabilidade ao revés, temos que asumila, e de feito tamén así se traballa levando esta mentalidade ás casas a chegar dunha forma indirecta. Pois me parece unha actividade estupenda, esperemos que nos coincida a bo tempo e todas estas cousas, e bueno, a ver que tal, non? Seguro que sae estupendamente ben. Bueno, pois moi ben, vamos alá. Na actividade que vamos a facer, vamos a subir ao monte, entón vamos a utilizar como fío conductor quen vai a ser o noso fío conductor? A auga, vale? Entón iba a ser un pouco o que nos iba a levar e ir vendo a transformación hasta o seu nacemento, non? Hasta o manantial. Entón, por un lado, vamos a ir vendo como en este entorno urbano a auga vai totalmente canalizada, vai soterrada, vai canalizada por un entorno totalmente artificial e antropizado. Vamos a ir subindo dun entorno urbano a un entorno agrícola, vale? A un entorno máis rural, e logo vamos a chegar a un entorno xa forestal. Vamos a ir vendo como se vai transformando ese percorrido que fai a auga,
tendo diferentes usos e aproveitamentos, como poden ser lavadoiros, pozos de regar, fontes, vale? E logo ver como se comporta no seu entorno máis natural. En este percorrido que fomos facendo hasta agora, vedes como ven a auga canalizada, vale? Está subindo, xa pasamos do entorno máis urbano, como vos decía, donde ven soterrada, hasta agora non se mirou. De aquí para arriba xa empezamos a entrar nun entorno agrícola e xa empeza a estar ao aire libre, vale? Collida a primeira mostra. Que é isto? Ahora o estamos vendo baleiro, pero que é? Un lavadeiro. Lavadeiro de que? De roupa. Cada vez menos, non? Hoxe en día, que facedes? Que na vosa casa con que lavades a roupa? Lavadora. Ademais, os lavadeiros tamén tiñan un papel fundamental. Cal creedes que era? A ver, dío máis alto. Dío máis alto, sen vergón. Socializar, vale. Era un punto de encontro. Ao final, era un lugar onde a xente falaba das súas cousas, non? É un punto de encontro da xente de aquí, do redor, e ao final, no momento que estaban lavando, pois tamén se estaban contando as súas cousas, a súa vida, que tal lle iba todo e que tal estaban. Que outro valor nos dá a auga? Para que nos sirve que tamén temos aquí no noso entorno? Para beber, como fonte, vale? Entón, aí temos unha fonte que podemos tamén coller unha mostra de auga de esa fonte e, xa vedes, é un sitio tamén onde a xente ven a coller auga para levar ás súas casas. Iso, a ver quen ten unha capacidade visual de atopar algo no entorno que faga referencia á auga ou o que forma a auga. Vou a darvos unha pista. Que dixeches? Riachuelo. Como se chama este lugar? Mirade, aí hai un cartel que pon lugar. O Rial. A que credes que fai referencia ao Rial? Vale, mirades como a propia toponimia dos entornos están vinculados co papel da auga, vale? Polo tanto, xa vedes, lavadeiros, fontes, toponimia, para regar as plantas, é fundamental o papel da auga na nosa vida, vale? Xa chegamos ao último punto, vale? Aquí vai ser o punto onde vamos a finalizar a actividade. Mirastedes algunha infraestructura chocante despois de haber collido a última mostra de auga? Non é unha autopista, pero ben collido, quero dicir, unha vía rápida, vale? Cando se fai unha infraestructura deste calibre, aparte de romper os ecosistemas, vale? Con romper o ecosistema, quero dicir, é como facer unha barreira. Unha das cousas que pasa que se altera tanto o terreo como o sistema hídrico, falamos. Entón, me gustaría coller unha mostra de auga por enriba de esa infraestructura. Logo, segunda cousa, vou a poñer eu 4 plantas. Vou vos a preguntar a varios que me digades e a ver se acerto algunha destas. Vou vos a preguntar unha especie de árbol e quero que me respondades sen pensar moito. Dime, unha especie de árbol. Castaño, eucalipto, piñeiro, castaño,
Vale, case 50 personas, acabades de mencionar os 4 primeiros e acertei os 4 que se iban a decir. Son as máis comuns. En realidade, en primeiro lugar, o piñeiro é a especie máis abundante de todo Galicia e logo entran aí xa, dependendo das zonas, eucalipto, carballo e castiñeiro. Cal credes que é a máis abundante que temos aquí en Lourizán? Podería parecer o loureiro, non? Polo que decíamos do nome. Eucalipto. Se mirades, todo eso que hai aí é a especie máis alta, todo eso é eucalipto. Esta é a súa folla, vale? O típico que se facía era o de plantar un árbol, non? Facer unha plantación de árbol. A min hai algo que me parece incluso máis interesante, que é, vamos a xogar con adoptar. Do que xa existe, vamos a familiarizarnos e a vincularnos máis co que hai. Podemos considerar que desta forma tamén cada un de vos vinculándovos a un árbol que xa este en pé, ademais de vincularnos a unha zona que xa existe, tamén vamos a xogar un pouco con ese papel depurador das vosas emisións. Vos, dende coa roupa que levades, coas accións que facedes na casa, co consumo enerxético, estades emitindo constantemente CO2, vale? Entón, un obxectivo que sería fundamental como sociedade e como persoas é tratar de ter un equilibrio ou un papel neutro no noso consumo enerxético ou na nosa xeración de CO2, vale? Vamos a facer agora, dunha forma o máis ordenada posible, que cada un de vos se vincule ou vos xuntedes a unha parcela, a un árbol, vale? Esto, por desgracia, é demasiado habitual e ten que rematar dunha vez este problema. A parte, bueno, o caso das rodas, non tanto, pero o tema dos aparatos electrónicos é que iso, que decía Ana, vos lo recollen na casa, bueno, ao lado do contenedor, dunha forma totalmente gratuita. Último punto, vale, simplemente xa para rematar, onde vamos a topar estes regueiros, estes regatos ou estes riachuelos? En zonas de val e zonas que a propia xeografía a van determinando. Entón, xa vedes, aquí é un nacemento natural que ven polo medio do monte seguindo a xeografía. Entón, aquí se supón, se todo vai ben, tomando as mostras, que vai ser a auga que menos contaminantes e menos minerales vai a ter con respecto que hai abaixo de todo, que xa ao longo de todo o percorrido vai a ir collendo moito mineral a medida que vai baixando, vale? Entón, aquí pecharíamos, por así decir, ese percorrido dende o mar hasta o seu nacemento. Vale. Muchas gracias. E xa para despedirnos, volver a dar as gracias ao Centro Educativo Sagrado Corazón de Placeres, e en concreto a Ana, e ademais animarmos a outros centros educativos que se estades interesados en un traballo conxunto, que non dubidedes en poñervos en contacto con nós. Polo resto, espero que vos parecera, como sempre, interesante, que nos axudedes a difundir este traballo, que nos sigades e que lle dedes a me gusta. Un saúdo, chao! E antes de irme do colexio onde estudiei, do Sagrado Corazón de Placeres, non podo, por favor, non pasar por diante da orla, así que vos vou a deixar aquí este regalo, tanto a min como aos meus colegas, que ao final, que mire isto, cando se vexen lles vai a pegar a risa, e incluso vou a deixar a orla do ano seguinte, porque son os colegas tamén. Entón nada, regalo de despedida.